¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Vamos a hacer hoy un repaso a la actualidad política, no solamente de nuestra comarca, sino también en el ámbito gallego y también en el ámbito nacional. Para ello hoy contamos nuevamente con la presencia del diputado del Bloque Nacionalista Galego y candidato a la presidencia de la Junta de Galicia por el BNG, Francisco Jorquera. Muy buenas tardes, señor Jorquera, y gracias nuevamente por estar aquí. Hola, buenas tardes. Gracias a ustedes. Bueno, vamos a empezar hablando de eh, la Junta de Galicia. Nos encontramos ya en el cuarto año de, de legislatura. Bueno, una legislatura que en teoría debería acabar a principios del próximo año, alrededor del mes de, de marzo, pero, bueno, que ya se ha comentado en algún que otro foro la posibilidad de adelantar esas, esos comicios. Bueno, desde el Venega, ¿qué idea se tiene o qué previsiones se tienen en este sentido? É unha incógnita que ten que despreciar o señor Feijó. En cualquier caso, se optase por adiantar as eleccións, por celebrar as eleccións no vendeiro de outono, o señor Feijó na práctica estaría dando a razón o que o Venega opina e é que estamos ante un goberno esgotado, carente de impulso, carente de proxecto, incapaz de responder aos principais problemas que ten Galiza, porque non habería outra razón que motivase ese adianto electoral. O Partido Popular ten maioría absoluta no Parlamento Galego, ten, por tanto, plenamente asegurado poder gobernar con normalidade, non hai razóns extraordinarias que expliquen un posible adianto electoral a gasas que estou mencionando, a admisión de que un goberno se esgotado, carente de impulso, dai a necesidade de celebrarse unhas novas eleccións. Creo que será bueno, por tanto, eh, que se celebrasen esas, esas eleccións de forma adelantada. O Bloque Nacionalista Galego, con considera que Galiza necesita un cambio político e un cambio político real, que se traduza en políticas que realmente atendan as necesidades do país, as necesidades das maiorías sociais. Polo tanto, canto antes este cambio político que o BNG quere impulsar, pois poida ter verifica verificación mellor que mellor. Sí. Bueno, conocíamos eh, estos principios, estos primeros días de, del mes de julio, los nuevos datos de, del paro, uno de los principales objetivos eh, de los gobiernos tanto autonómico como, como central de, digamos, pues, eh, terminar con ese con ese problema, digamos, reducirlo de alguna manera. Eh, conocíamos que se reducía de, de una de alguna forma las cifras de, de desempleados. Eh, bueno, ¿qué evaluación se hace desde, desde el desde del último dato? Son datos positivos, pero creo que hay que examinar esos datos con e moitísima cautela. Hai moitos datos que indican que esa reducción do paro obedece a causas exclusivamente estacionais, o inicio da temporada de verán, o turismo é o que ten ese efecto de arrastre que permitiu que descendese o número de parados, porque se si examinamos a situación noutros sectores, o comportamento sigue sendo moi negativo, a industria sigue destruíndose emprego, dos novos contratos, a imensa maioría son contratos temporais, apenas hai contratos indefinidos, e por desgracia os propios datos do goberno indican que a recesión económica que a depresión da de economía vai acentuarse nos últimos meses nos, nos vindeiros meses polo tanto creo que é moi prematuro pensar que eses datos, sendo positivos, apunten a un cambio de tendencia, porque se a economía sigue en recesión, se a economía sigue deprimíndose, como os propios datos do goberno indican, por desgracia a consecuencia, é que se vai elevar aínda máis o número de desempregados. Bueno, en estos primeros días de, de julio, si nos jolquera, además de conocer esos datos del, del paro, también eh, pues entraba en vigor una nueva normativa impulsada desde el Gobierno central en el ámbito sanitario, que una normativa pues que eh, principalmente afecta a los pensionistas, que están obligados ahora a pagar parte del coste de sus medicamentos. e a los trabajadores en activo a pagar más de lo que ya pagaban hasta estar llegando al 50%. Bueno, eh cómo se encaja esto, cómo cómo ha recibido esta noticia el, el BNG? Nos consideramos que unha medida inxusta e que é unha medida antisocial. O sistema sanitario o costeamos todos os cidadáns cando pagamos impostos e por lo tanto para asegurar a sostenibilidade do sistema sanitario e de prestacións como as prestacións farmacéuticas o que hai é que actuar no sistema impositivo para que haxa recursos suficientes para atender un servicio básico para o benestar da poboación. En vez de establecer fórmulas que en realidad conducen a un repago dun servizo que xa están costeando os cidadáns vía impositiva e que ademais castiga particularmente os sectores máis débiles da sociedade, como son eh, por poñer un exemplo os pensionistas, o que desde o noso punto de vista é total e absolutamente insustificable, é que o goberno central, ao mesmo tempo que destina importantes cantidades de recursos públicos para sanear a banca privada e repercutir os custes de saneamento no consunto da sociedade, ao mesmo tempo que decreta amnistías fiscais para os grandes defraudadores que non cumplen súas obrigas que a sociedade pagando impostos, introduza recortes que se van traducir nunha perdida de calidade de servicios básicos para o consunto da población e que ademais vai asfixiar ainda máis as economías domésticas e sobre todo os sectores máis débiles da sociedade como son os pensionistas. Seguimos hablando de la economía e de que maneira... Eh, pues la economía eh, de los ciudadanos está viéndose afectada. Eh, hay un tema que también se, se ha comentado mucho estos días, como es el, el problema de aquellos eh, clientes de, de los bancos que optaron por eh, acogerse a esos productos financieros, eh, ...denominados participaciones preferentes, que ahora ven pues, peligrar sus, sus ahorros. ¿no? ¿Bueno, ¿Cree que habrá una solución? Eh, por lo que nacionalista galego vaya a trabajar para que esa solución se sea posible. froito eh, dunha interpelación do bloque nacionalista galego o ministro de, de Economía, o señor de Guindos, el mesmo recoñeceu no Congreso dos Diputados que a emisión de participacións preferentes eh, fora un engaño masivo aos pequenos aforradores. Por lo tanto, está recoñecendo a admisión dun delito. Nese sentido, nos consideramos que hai que actuar en varias direccións. Por unha banda, desde os poderes públicos, hai que adotar medidas para asegurar que as persoas que foron engañadas que a suscripción de participacións preferentes poidan recuperar a integridade do dinheiro invertido. Por poñer un exemplo, é inconcebible que se aprobase unha nova reforma financiera a sexta que houve no Estado español desde o inicio da crise económica, que se adopten novas medidas para recapitalizar con recursos públicos, con recursos de todos, a banca privada, e que ademais non se establezan condicións, non se estableza a condición de que nese proceso de capitalización é necesario restituir as persoas que suscribiron eh, participacións preferentes o diñeiro invertido. Por lo tanto, as medidas teñen que ir nesta dirección, pero ao mesmo tempo hai que depurar responsabilidades, tanto por parte dos altos directivos das entidades de crédito que son responsables deste fraude masivo como por parte das autoridades públicas que teñan que supervisar as prácticas do sector financiero para impedir que pudesen acontecer feitos como este Hablando do sistema financiero eh, cre que deberían tomarse medidas para reformarlo Nos consideramos que a estrategia a respeito do sector financiero ten que ser radicalmente distinta a que se está seguindo Unha crise económica que tivo a súa orixe no sector financiero, froito da falla de regulación pública que provocou que derivase a súa actividade hacia actividades que nada tiñan que ver coas pois necesidades de economía productiva, de economía real, que practicasen unha economía de casino, de prácticas especulativas de alto risco que foron as que levaron esta situación. Unha crise económica xerada no sector financiero que tamén foi provocada pola excesiva concentración existente nese campo, preténdese resolver con unha serie de medidas que significan máis do mesmo, que ace, significan aceptuar os rasgos do modelo financiero que nos levou a esta crise económica. Frente a iso, o Bloque Nacionalista Galego considera que a estrategia ten que ser radicalmente distinta, que os poderes públicos teñen que regular o sector financiero e se se mobilizan recursos públicos, para sanear ese sector, eso ten que conlevar a transformación de esas entidades en bancos públicos, para que realmente se sean útiles para a financiación da economía productiva. En o caso de Galiza, a súa transformación nun banco público galego, que asegure O aforro dos galegos, se xa invertido en Galiza, se un factor que contribúa ao progreso e ao desenvolvemento do noso país e que asegure que as nosas pequenas e medianas empresas poidan acceder a crédito porque precisamente a ausencia de financiación a que está condenando a moitas delas prácticamente o peche. De que maneira se podría constituir unha banca pública? É factible ahora mesmo? É factible se hai vontade política, por poner un exemplo no caso de Nova Galicia Banco é entidade resultante das antigas caixas de aforro, nestes momentos a aportación de capital público para saneala xa é maioritaria. Cal é o problema? Que esta aportación de capital público non se transforma na adquisición de dereitos políticos sobre esa entidade para orientar a actividade financiera desa de entidade e que realmente se xa útil as necesidades de financiación de economía productiva para sair da crise, para xerar emprego, para activar en definitiva a economía. Por lo tanto, nos o que defendemos é eh, que se xa nestes momentos hai unha aportación mayoritaria de capital público, eso ten que conlevar a transformación dese de banco nun banco público galego para que se xa realmente útil a atención das necesidades de financiación de economía galega, dos, eh, das pequenas e medianas empresas do país, do tecido productivo do país. Bueno, e hablando eh ahora en el ámbito nacional, en el ámbito estatal, cre que que España ha sido rescatada a pesar de que el gobierno lo niegue con esa palabra. Creo que é evidente que o chamado rescate eh provocou unha intervención na práctica do estado español vai provocar unha pérdida de soberanía bancaria, unha pérdida de soberanía fiscal, polo tanto, unha pérdida de soberanía económica, as políticas van virlle dictadas desde a chamada Troika, eh, a Comisión Europea, o Banco Central Europeo e o Fondo Monetario Internacional, e xa hai moitos indicadores de en que se van traducir esta política, eh, repercutir o rescate á banca en forma de novos recortes aos cidadáns. O xe mesmo liamos na prensa como o goberno preparou un plan para que haxa eh, un recorte, un despido en definitiva de 80.000 empregados públicos. Eso non contexto no que en Galiza nunca houve unha tasa de paro como hai nestes momentos, en Galiza temos máis persoas sin traballo que persoas eh, con traballo, en o consunto do Estado Español hai un paro registrado de 4.600.000 persoas. Pois nun contexto como este vai ativarse eh, unha reestructuración no sector público que, van colevar, que vai conlevar 80.000 despidos. O mesmo está anunciada xa a suba do IVA nun contexto de crise económica, en definitiva, a suba do IVA o que vai significar e que as clases medias, que as clases baixas, vayan a ter menos poder adquisitivo, vayan a ter menos capacidade de consumo, en definitiva, unha medida que vai deprimir ainda moito máis a economía, que vai dificultar a recuperación. E todo isto é froito de políticas dictadas pola Unión Europea e que o goberno español asume, en definitiva. O famoso rescate non significa outra cousa que rescatar con dinheiro de todos a banca privada, para que a banca privada siga facendo negocio no ámbito privado, pero las pérdidas se repercutan en el conjunto de la sociedad y a cambio la sociedad tendrá que asumir nuevos recortes que van a agravar aún más la crisis económica, que van a castigar aún más los sectores más desfavorecidos de la sociedad. Hablamos ahora de, de sectores, pero de sectores eh, industriales y nos centramos en la, en la comarca de Ferrol. Bueno, después de los últimos acontecimientos, manifestaciones, la visita del presidente de, de la SEPI Ramón Aguirre a la ciudad, ¿qué esperanza tiene el señor Jolquera de que se produzcan nuevos pedidos para, para Navantia?